e que despedirnos é inviable. Quieren reducir a nuestra empresa un 60% y sobramos todos y todas porque quieren despedir a 2.500 personas. Indignación e preocupación ante un futuro incerto, pero con vontade de loita. Ese é o estado de ánimo dos centos de traballadores e traballadoras das antigas caixas galegas que acudiron á chamada das centrais sindicais en Compostela. A ameaza de 2.500 despedimentos en Nova Galicia Banco motivou esta masiva asemblea, na cal acordaron a convocatoria de paros e folgas para facer en fronte ás intencións da dirección. Denuncian, ademais, o ocultismo co que se está a actuar nunha entidade estatalizada que, recordan, está a ser saneada con diñeiro público para despois a entregar ao sector privado de forma prácticamente gratuita. Clodomiro Montero, secretario nacional da Cigabanca, expresou a necesidade de negociar directamente co propietario da entidade, que é o Fondo de Reestructuración Bancaria, FROB. Porque non vamos a permitir un só despedimento dun compañero ou compañera, porque son despedimentos insustos. En ese senso, ata o día de hoxe, negámonos a reunirnos na empresa. E non foi un capricho, foi simplemente porque a documentación que temos para avalar os despedimentos é esta que teño na man. É o único que nos digo a empresa para justificar que hai que despedir a un de cada dos. Folga! Os traballadores e traballadoras da antiga caixa concretaron, ademais, a convocatoria dunha manifestación nacional para o sábado 12 de xaneiro. Tamén se quixeron solidarizar cos afectados polas preferentes e demandaron a devolución do 100% do diñeiro expoliado. Nos pedimos que impugnen non só iso, sino que impugnen todo o plano de reestructuración que contempla 2.500 despedimentos, que tiren abaixo o plano de reestructuración, que é o que vamos a exigir os sindicatos, e que empecemos a negociar de cero como mantemos esta empresa aberta, como mantemos todos e cada un dos postos de traballo, e se alguén quere irse, que se xa no directivo. Gracias a todos. Con Nova Galicia intervida polo Estado e o Banco Pastor e máis recentemente o Echeverría adquiridos pola banca foránea, xa só queda unha entidade financiera autóctona na Galiza, a Caixa Rural. Esta é máis unha consecuencia do proceso de concentración e centralización que promove o capitalismo neoliberal nos nosos días.